rematou o verán e remataron os momentos de descanso, tamén orgullo galego para retomar xa esta nova xeira de conversas. Ademais, que mellor non que retomar as conversas con este ciclo de Sen Ourense non hai país, aínda que comentábamoslo tamén estes días, que non é o desexable ter unha conversa destas características, porque, como sabedes, Ourense sofreu un dos lumes máis grandes, non? Unha vaga de lumes máis grandes das últimas décadas. E, como dicía, este ciclo de Sen Ourense non hai país, comezou xa, se non me equivoco, en xaneiro de 2024, creo que foi, e ao longo destes casi 2 anos falamos sobre temas moi diversos, non? Como a industria, enerxía, faláramos tamén un pouco sobre a industria forestal, sobre lumes tamén, sobre migración, sobre entroido, moitos temas que podedes ver tanto en formato podcast no noso iVoox e no Spotify, como en formato vídeo no YouTube. Pero, como digo, hoxe vamos a falar dunha cuestión moi complexa, que eu creo que non vamos a solucionar aquí o problema dos lumes, pero sí que vamos a intentar poñer ideas sobre a mesa, e para iso temos dúas mesas que, como xa fixéramos noutra conversa, van a ser duns 45 minutos aproximadamente, e agora, nesta primeira, temos a tres persoas convidadas. Comezamos con Begoña Conde, tenente de alcaldesa en Maceda. Benvida. Gracias. Graciñas por vir. María Albert, alcaldesa da Rúa de Valdeorras, que repites, non? Repito porque pasei moi ben. Benvida, e ademais temos moito que falar tamén de Valdeorras. Graciñas. Sí. E Xosé Manuel Puga, que tamén repites novamente, neste caso sustituindo a Manuel Sánchez, que, por un problema de saúde tivo que caer a última hora, e, agardemos que poida estar connosco noutra conversa. Puga, ti és xestor de fondos europeos e deputado provincial, benvido, e novamente graciñas por vir. Gracias a vos. A xente que nos estades a ver ou que vos vades a conectar nos próximos minutos, que xa estades aí, podedes ir facendo preguntas e xar comentarios. Eu vou intentar ler, pero moi probable que non poida meter todo. E agora vamos á primeira pregunta, que é que comezo contigo, María. Como vivistes esta vaga de lumes que asolou Ourense no mes de agosto, non? Pois con incredulidade, casi foi a primeira sensación que tivemos. A nos afectou o noso incendio forestal que naceu en Sadur, no Concello de Larouco, o día 13, e que entrou na rúa o día 15, cando cruzou o río Sil, foi cando se descontrolou absolutamente. Arderon el máis de 30.000 hectáreas, e a sensación que tivemos na rúa frente de lume durou 2 días, o 15 e o 16 de agosto, días que seguramente non esqueceremos como colectivo. Creo que supuxo un trauma para nós do que vamos a tardar tempo en recuperarnos. A nos ardeunos máis do 80% da superficie do término municipal. Estuveron afectados todos os núcleos de poboación, e había esa sensación de incredulidade e de impotencia, vendo que o lume viña cara a nós, que cruzaba o río, que non había ali defensa, ni información primeiro, non? E tampouco defensas para afrontar un incendio que efectivamente foi moi complicado, tiña moita virulencia, tiña moita enerxía, tiña unha complexidade importante, pero que en ningún momento, e esta é a realidade, en ningún momento percibimos como poboación que houbera medios, xa non digo suficientes, casi que non que houbera medios para afrontalo. Entón, pasou un pouco de todo, non? Pero moi difícil en termos xerais. Ademais, o lume que vos afectou, non sei se me equivoco, se foi o primeiro ou o segundo, en maior extensión queimada, non digo no conxunto dese lume. Eu creo que foi o primeiro, foi o primeiro. A nos, nos primeiros datos que nos pasaron do Distrito Forestal, a Rúa é un concello moi pequeniño, no contexto do país, temos 3.590 hectáreas. Nos primeiros datos que nos pasaron, ardéranos 3.156, que era o 92% do término municipal. Logo a Xunta non la rebaixou, xa sabes que logo sempre ven coas rebaixas, non? Nos rebaixaron 400 hectáreas, e ainda así estamos falando do 80% do término municipal. E sobre todo, cando entrou o lume, que foi o día 15,
que cruzou o río Sil, repito, sin que ninguén nos informara de, oye, vixiade nesta zona, que posible, xa non digo que houbera medios, non, pero que polo menos pudieran comunicarnos, estar dependentes aquí neste lado, que pode ser que entre por aí. Entrou con moitísima forza e, bueno, pois se comeu a parroquia de Roblido en media hora, non? Entón a sensación de estar abaixo, non poder acceder, non ter comunicacións, non saber que pasara coa xente que estaba en Roblido, que non tiña saída máis que pola serra. De feito sacaron aos nenos e a xente maior pola serra xogándose pois a vida, esa é a realidade. Pois foi moi difícil. E logo, bueno, pois o sábado xa se descontrolou absolutamente todo. Que este debate é un debate longo, non? Pero ao final a colaboración da xente foi a que permitiu que a desgracia non fora maior. A mí me costa moito entender que un lume desas características, no que arderon máis de 30.000 hectáreas, pois non teñamos que lamentar pois perdas de vidas, non? Que quizás a mellor noticia que podemos extraer desta debacle. E no vosso caso, Begoña, que tamén en Maceda, como vivistes ali os lumes, porque é unha zona que tamén, e logo veremos, non, que arde recurrentemente, como vivistes a poboación esta situación? Bueno, aqueles días estaba xa ardendo parte da provincia. Nos os lumes comenzaron o sábado das festas, porque recordo que eran as 11:00 da noite, estábamos celebrando as festas patronais ali, o día xusto 11, vimos como 5 lumes prendían na serra, por a zona da Teixeira, por a zona de Castro, que son as zonas que sempre principalmente arden. Vale, aquel día, bueno, pois todos quedamos, bueno, a ver que pasa con estos lumes, si se dan apagados, si non se dan apagados, pero durante unha semana tuvemos o lume na serra. Parecía por o día que as cousas parecían un pouco mellorar, pero logo volvían a prender. Non sei se reavivaba o lume por as condicións meteorolóxicas nas que estábamos sometidos, se había outros puntos onde prendían, porque o primeiro sí que sabemos que foi intencionado por as características do lume, non viña de ningún lado. Logo os lumes foronse xuntando ca zona de Monte de Ramo, desde o sábado 11, prácticamente recorreu toda a serra. Ali arderon máis do 20%, pero bueno, Maceda ten unha extensión grande de terra, sobre todo na zona da serra. Peligraron pobos, ali a zona de Santirso, zona de Calvelo, Sinzón, a costa. Hubo momentos de tensión e perigo hacia esas poboacións. Por sorte, para min un dos grandes héroes son os veciños e sobre todo os gandeiros que ali puxeron todos os medios que tiñan para poder apagar os lumes. Nos nun principio sí que tuvemos medios, vale? Contamos cos GES de Maceda e outros medios que sí que recibimos, como é Abri de Laza, tamén estuvo ali apagando os lumes. Hasta tuvemos medios aéreos, pero logo pouco a pouco sí que iban desaparecendo porque as dimensións dos lumes noutros sitios da provincia tamén perigaban outros lugares, entonces sí que foron desaparecendo. Nos fomos calmando a situación, pero vivíronse situacións moi tensas. No teu caso, Puga? Bueno, vivino así un pouco como unha unidade móvil, porque anduve por varios sitios, pero sí recordo que, curiosamente, na inauguración da Feira do Viño de Monterrey, estábamos, na comitiva, entre eles estaba a propia conselleira de Medio Rural, non? E xusto nun momento no que estábamos na inauguración, detrás xa había unha grande columna de lume do lume de Queixa, de Chandrexa de Queixa, xa estaba activo. En aquel momento xa estaba por riba de 1000 hectáreas, non? A cousa despois, a partir de esos días, xa se desmadrou e eu, como vivín un pouco, xa digo, desde a distancia en Ourense, falando, bueno, cas nosas compañeros e compañeiros, e o que nos transmitían era unha situación terrorífica, non? É certo que decía María e tamén Begoña que de todo isto o mellor é que, por sorte, non houbo que lamentar perdas de vidas, inda que sí, por desgracia, hai unhos rapaces que quedaron así bastante afectados, especialmente esa brigada de Oimbra, e, bueno, tamén outra brigada transportada en Barreiros, curiosamente, non? Entón, eu a vivencia que tuve, xa digo, foi un pouco desde a distancia, despois desplaceime a certos puntos. Por exemplo, estivemos con Begoña en algunha destas parroquias que la mencionaba de Maceda, non? E curiosamente tamén houve un lume urbano que foi aquí en Ourense, en Seixalbo,
provocado nas vías do tren, curiosamente, é que foi o día 13, quero recordar, axudou un pouco a desbordar xa o dispositivo que xa estaba de por sí sobrepasado, porque foi un lume que foi prendendo un tren de mercadorías que baixaba dentro do polígono até Ourense, hasta a estación de Empalme, e foi pegando lume na zona do polígono, seguiu por Seixalbo, e claro, tuveron que derivar, eso sí o vi eu desde Ourense, tuveron que derivar os medios aéreos e todo a protexer as persoas e as casas, que é lóxico, e desde ese momento xa se viu unha situación de caos en toda a provincia, porque os medios aéreos tuveron que deixar os outros lumes que xa había espallados por Ourense, e a situación pois aí xa foi de descontrol total e absoluto. A partir de aí o que fixemos, pois xa digo, foi intentar colaborar coa nosa xente, estar con eles, ver como estaban sobrelevando todo, xa desde un primeiro momento se viu de que isto tiña unha dimensión terrorífica. Ahora, creo que ninguén botou contas de ata onde chegaríamos, non? De que en Ourense chegaran a arder, vamos a dar os datos oficiais da Xunta, creo que andan sobre 125.000 hectáreas, escasamente en 15 días, en realidade os lumes que houbo foron 7, 8 grandes lumes, Continuo contigo, enlazo co que dis, non? Que precisamente dentro da Xunta, ainda que esa intervención, bueno, tiña máis cuestións de fondo, non? Pero o presidente falou de que arderan principalmente, bueno, matogueiras, pedras, que eu creo que quen lle escribiu o texto non lle fixo correctamente, porque podo entender o que quería dicir, pero creo que dixo moi mal. A cuestión é, alén disto, non? Como podemos... E, bueno, e obviamente do alto valor medioambiental que significa que arda todo isto, non? Como podemos evitar que ardan as casas as persoas, que a xente que perde o seu modo de vida, non? Pois coa gandeiría, co viño, que houve moitas familias afectadas, non? Como podemos facer para que a lo menos a xente non perda as casas ou o seu traballo, non? Xa. Bueno, mellor o que lle habría que decir ao señor Rueda é que neso que el define pedras e mato, pois aí xa non digo solamente por a cuestión medioambiental da biodiversidade, que é riqueza, xa non digo patrimonio e cultura, sino que é riqueza. Aí tamén, por exemplo, vou poñer un exemplo, hai moitas colmeas. Foi un dos sectores que máis se viu afectado. Arderon e desapareceron moitas colmeas. E as persoas que se dedican á apicultura teñen un problema moi importante, xa non solamente que lle desapareceran as colmeas, sino que agora, aínda que intentaran recuperalas, onde as poñen? E non vai a pasar solo nun ano, pasará en máis, porque hasta que se recupera unha parte de toda esa superficie, que fan as abellas? Non van poder estar. É un dos sectores realmente máis afectados e que, por certo, teñen menos cobertura no tema das axudas que a Xunta puxo en marcha, que están ahora mesmo en vigor. Pero, a ver, todos podemos ter idea das viñas, do que aconteceu nas viñas, na zona da Rúa, a zona de Valdeorras, e na zona de Monterrei arderon moitas viñas. Ollo, se non fora polas viñas, seguramente teríamos moitos máis problemas en núcleos urbanos, porque serviron de cortalumes cara ás casas, e hai moita xente que quedou tremendamente afectada, xa non solamente porque arderan cepas, sino porque nas 1000 e pico grados que se pode chegar a un lume desas características, o que fixo foi estropear unha parte importante, inda que non lle afectara directamente o lume. E insisto, co tema das axudas non é por estar todo o tempo sobre o mesmo. Por exemplo, as axudas indemniza o valor da cepa ou o valor da produción, no caso de que vayan a ter unha tasación correcta, pero non o lucro cesante. E eses viticultores ou esas adegas, que tamén teñen viñedo, que fan durante varios anos, ou por lo menos o ano que ven, que non van ter produción. E xa non digo o caso do sector gandeiro, claro, que a ver cantos peches desapareceron, vacas morreron, en algúns casos na zona do macizo central si houbo problemas con vacas e con cabras, pero bueno, os animales hasta se poderían repoñer, pero hai un problema moito máis serio. En que ámbito van a desenvolver a súa actividade económica a partir de agora? É dramático, un día que estuvemos na zona da Mezquita despois do lume, falando con algún gandeiro que sí, tuvo algunha afectación sobre algún becerro que lle morreu. As contas que estaba botando era, a min, inda que me den cartos, con todo isto queimado, cobro os cartos e arríscome a montar de novo a miña explotación, por exemplo, os peches, as zonas de manexo, ou as mangas de manexo, ou os galpós onde tiñan os animales, ou a alimentación do gando, e dentro de 5 anos volvo o meu lume, que? Co cal esa xente nova, o que se estaba pensando moi seriamente en aquel momento era,
Se me dan indemnización, cobrar os cuartos e marcharme a buscar traballo a unha cidade e deixar neste caso era o Concello da Mezquita, pero aconteceu seguramente en calquer outro punto onde houve estos lumes. Por tanto, é un drama xa non solamente medioambiental, sino que é un drama económico, máis alá de Carderón, superficies forestais importantes, non? Por empatar un pouco o que dice Puga e o que preguntabas ti de como se protexen os núcleos, non? Como se protexe. Eu creo que, usando un pouco o que decía, eu falo máis da viña que o que coñezo máis, porque na miña zona gandería pues, apenas hai. Sí que hai parroquias específicas nas que queda algo de gandería, pero non é a actividade agrícola nin preferente, non? As viñas efectivamente sufriron moito e, como dice Puga, as viñas salvaron os povos. Esta foi a realidade. Fixeron de cortalume e fixeron que a partir dese punto o lume pudera ser atacado, porque hasta chegar ás viñas aquilo era absolutamente impenetrable, non? Para que haxa viñas ten que haber xente arraigada no territorio. Eu creo que a diagnose do que hai que facer para que os núcleos non estean atacados está definida, non só polo informe técnico despois da vaga de lumes do 17, sino eu creo que sucesivamente todos os actores que se moven no mundo rural falan de cuestións similares, de un paisaxe mosaico, de defender os núcleos, habendo zonas traballadas na contorna, pois ahora non volvemos a retomar o tema dos 100 metros alrededor dos núcleos, pero para iso o paso fundamental, o paso necesario é que a xente viva e poda vivir do seu traballo no rural. Para que viva e poda estar no rural ten que haber servizos, máis alá xa da xestión do propio territorio, non? Porque para poder xestionar o territorio tú tens que ter unha capacidade de vivir no rural sin ter que ser un superheroe. Eu sempre digo que para vivir no rural eu non teño que renunciar, a xente non ten que renunciar a cuestións básicas das que pode acceder nunha cidade, non? Entón, cando sexamos quen de garantir os servizos básicos no rural, igual que os temos na cidade, pues, en vez de cerrar colexos, pues, que se manteñan as aulas e que se permita que os coles pues, sigan en funcionamento, que os centros sanitarios non deixen de reducir, falábamos un pouquiño antes de empezar o podcast, ¿no? Que os centros médicos pues, manteñan e incluso amplíen as consultas, que haxa comunicacións dignas que che permitan, no caso de necesidade, pues, ter que desplazarte a unha cidade pois, bueno, pois nuns tempos razonables e con uns costes razonables tamén. Hoxe para vir a Ourense pois tardei 1 hora e media vindo ben. Claro, e tes que depender dun coche particular, etcétera, etcétera, non? Entón, para poder estar no rural e para que os povos poidan sobrevivir os lumes, o lume é unha cuestión coa que vamos ter que convivir, o que non podemos ter lumes que xeneran unha enerxía e que teñen unha virulencia como que tuvemos este verao, porque eso é inabordable. Entón, para iso hai que xestionar. E non é, escuitamos estes días, que leven cabras, claro, pero as cabras e as ovellas tenas que atender a alguén, ten que haber xente residindo ali que poida vivir do seu traballo, e un pouco é o que decía Puga, eu moito me temo que moitas das subvencións que sacou a Xunta de Galiza o que están a subvencionar é a marcha do rural. Porque cho permite a propia axuda. Se tú consideras que non é suficiente para recuperar a túa actividade laboral ou a túa vivenda que ardeu ou o que sea, te permite a propia axuda coller ese diñeiro e marchar co teu un exemplo é a indemnización da vivenda. A da vivenda evidente, sí. Evidente, porque tú indemnizanche, pero tú non tes que rehabilitar a vivenda. Tú podes adquirir outra vivenda noutra comarca, incluso fora de Galicia. Quero decir, fai 3 anos pasou na zona de Valdeorras. Sí. Por eso. Coas axudas que moi similares a estas que a Xunta sacou despois dos lumes do 22, que os 3 grandes lumes foran pues, tamén no Macizo, en Valdeorras, en Carballá neste caso, e no Caurel, as axudas a vivenda que serviron para que a xente marchara das aldeas. Entón, tú estás subvencionando que todavía se xestione menos o territorio e que quede menos xente ali para poder manter vivo o territorio e demais. Entón, eu sei que está moi ben sacar esa axuda rápido, e que faz unha labor comunicativa moi boa por parte da Xunta de Galiza, porque ao final, a propaganda funciona ben, pero tú tes que garantir que as axudas van o que en teoría terían que ir, a fixar a poboación ao territorio e fixar as casas que se volvan a rehabilitar. Hai exemplos de vivenda ou de povos que arderon prácticamente todos e quedaron en casas en pé 2. Aí fixeron prazas, en donde había casas, quero decir, e esas 2 vivendas, se non se rehabilitan o resto, que quedan 2 vivendas nun pobo, cando ao millor antes había unhas 10 vivendas. No vosso caso, por exemplo, na rúa, tamén é unha cuestión que quero tocar moi rapidamente, é que tamén viven, digamos,
en primeira persoa, sobre todo porque hubo a partir do terceiro, cuarto día que a xente empezou a falarme en masa, non, deste problema que hubo co vertedoiro. Quería que me falases moi brevemente diso, porque sí que se percibe como un castigo político a un concello digamos que non é afín políticamente a quen goberna a Xunta, non? Ou polo menos é así como se percibía dende fora, e que eu cando tamén facer un pouco de difusión desta cuestión sí que percibín que había máis intereses políticos que de intereses en solucionalo, non? Non sei se podo ser breve falando do vertedeiro. Eu creo que é evidente que o que se percibía foi a realidade. Ademais, eu creo que, e un este tema brevemente, de verdade, eu creo que o Concello da Rúa foi moi escrupuloso nos tempos, quero dicir, a nos entrou no lume o día 15, venres, e o lume entrou precisamente polo lado do vertedeiro, polo tanto se empezou a arder un venres. Nos hasta o mércoles da semana que ven fomos moi cautos porque había moitísimos povos que estaban ameazados, había outra prioridade que era evidente, que era defender a xente, as casas e as poboacións, non? A partir de aí, pois, que era evidente, eu sempre puña o mismo símil e teño aburrido a todo o mundo, pois sempre dicía, se a nos arde a casa do Concello, que efectivamente é unha instalación municipal, nos chamaríamos os bombeiros e virían a apagar o lume, non? Pois no caso do vertedeiro exactamente igual, unha instalación que efectivamente é municipal, pero o Concello non tiña nin os medios técnicos, nin económicos, nin a capacidade, nin as competencias, evidentemente, para apagar un incendio. O feito de tardar 2 semanas en que o goberno da Xunta, neste caso, de lle der ao que a Diputación de Ourense para poder asumir eses traballos, efectivamente foi un castigo, pero eu creo que a Xunta se equivoca se pensa que foi un castigo ao goberno do BNG, efectivamente un goberno que non é da súa cor política, foi un castigo a toda a cidadanía, non só da Rúa, sino de outros concellos do mesmo val, que o aire non para cando acaba o termo municipal, o fume seguía pois, para Petín, para Larouco, para onde viñera o aire en cada momento, non? Entón, eu máis que un castigo que o foi, eu falo de neglixencia, non? Porque nos outros lugares sufriron os lumes, que foi super agresivo, foi moi duro todo, non? Pero tuveron lume un día, 2 días, 3 días, 5 días. Nos tuvemos un lume activo que empezou o día 15 e que se deu por extinguido o 11 de setembro, casi un mes despois. E estuvimos baixo os efectos do fume dun incendio, e neste caso hai moito debate, non? De cales serán os componentes dese fume, cales en todo caso inocuos para a saúde non o son, non? Entón nos tuvemos a poboación durante prácticamente un mes dicindolle que tiñan que pechar as xanelas, a xente que tiña pois, enfermedades pulmonares ou cardiorrespiratorias tiña que estar pechado, con máscara, etcétera, etcétera, non? Por unha cuestión sí, de cálculo político, eu teño a absoluta certeza. É verdade que eu creo, e así o penso, que a Xunta nun momento determinado pois se pasou de frenada, esta é a miña opinión, e cando o foco deixou de estar nos lumes forestais, porque se foron extinguindo pouco a pouco, non? E o foco, sobre todo en Madrid, e esta é a realidade, pasou ao vertedeiro da Rúa, pois entón houve que tomar medidas, non? Pero nese período, pois nos tuveron 15 días, repito, non ao goberno da Rúa, sino a toda a poboación de Valdeorras, pois debaixo dun incendio. Que agora xa é unha cuestión que está controlada, entendo. Xa. Sí, agora o vertedeiro está extinguido, o lume non existe. Onte tuvemos unha visita, eu teño solicitado unha entrevista co presidente da Xunta por esta cuestión, porque é un vertedeiro moi atípico, é atípico que sexa unha instalación pública, porque é un depósito que só sirve a un residuo dunha única empresa, non? Unha instalación que construiu a Xunta de Galiza no seu momento e que lle cedeu a xestión ao Concello da Rúa. E agora ten moitos danos. É verdade que a empresa que deixa ali o seu residuo é unha empresa que na Rúa xenera 200 postos de traballo, e 200 postos de traballo nun concello de 4.200 habitantes son moitísimos postos de traballo, non? Nunha comarca ademais que dependía moito da louxa no sector industrial, bueno, que a nos vale tamén para diversificar, e que a empresa en reiteradas ocasións nos transmitiu non só a nós, sino tamén a Xunta de Galiza, que un lugar para depositar o residuo é unha pata necesaria para poder seguir funcionando, non? Entón terá que ser a Xunta de Galiza que con criterios técnicos, pero tamén políticos, determine que pasa ahora con ese vertedeiro. E tamén unha cuestión que eu quería tocar, non, que é o das propostas, e xa vou contigo, Puga, directamente, e é despois os incendios ou durante os incendios falase moitas veces de que facer para evitar isto, non? Entón, a miña pregunta é como podemos facer o monte productivo, evitar tal carga incendiaria que hai nos montes, non? Tendo en conta que moitas veces, pois, a nivel social, político, partidario, etc., fálase moitas ocasións de facer o monte
digamos, se convertir o monte como se fose hai 100 anos, non? Quer dicir, volver a un modelo de monte que había hai 100 anos, hai 80 anos, e que non vamos a volver a iso, porque iso a día de hoxe é utópico. Entón, como podemos evitar tal carga incendiaria nos montes e facelo productivo, non? Bueno, a ver, non me vou meter a analizar por que ardeu, porque efectivamente xa pasou, hai houbo erros evidentes de coordinación do dispositivo, fallos, pero o fundamental é que na provincia de Ourense temos un profundo abandono do medio rural desde fai moitísimos anos. Eso agora ten moi difícil solución. Por moito que nos agora que iramos poñer vacas, ovellas ou cabras ou outras producións nos montes ou nos concellos máis pequenos, non vamos a topar xente en número suficiente para poder, por decirlo así, repoboar ese medio rural. Polo tanto, eso que se veía como iba acontecendo é o que ten que prever unha política agraria e de territorio na práctica neste país. Eso é o que non aconteceu. E, por lo tanto, atopámonos nestes momentos con unha situación moi difícil. Para iso, que sería necesario? Primeiro, unha política, decía antes María, necesaria de apoio ao medio rural e desenvolvemento rural que, por un lado, incentiva económicamente, permita actividades económicas, porque se non hai rentabilidade económica, a xente non se vai nin quedar nin ir ao medio rural. Por lo tanto, é necesario unha planificación para poder dotar, a través de medidas de desenvolvemento rural, de actividade económica ao medio rural, pero tamén de servizos. Tamén de servizos. Se non hai servizos, a xente non se vai quedar nin vai a ir ao medio rural. E despois, por outro lado, o monte cambiou. O monte cambiou, fómolo cambiando nós. Nos tiñamos fai 100 anos ese dibuixo de monte porque había xente que traballaba o monte porque era necesario, sin o monte non se vivía, e iso todo hoxe non ocurre. De feito, nos anos 50 cambiou o panorama do noso monte. Foi mudando de unha explotación forestal e do monte, bueno, basicamente con frondosas, o piñeiro, que é o que temos aquí. Bueno, agora que temos que facer? Temos unha oportunidade. Esa oportunidade é a que debería estar poñendo enriba da mesa a Xunta de Galiza especialmente para planificar que superficie de monte queremos para os próximos anos e dibuixala. Sabemos que temos núcleos de poboación que é prioritario defendelos e que non temos xente. Por lo tanto, hai que meter e introducir melloras no dispositivo. En segundo lugar, hai que facer unha planificación da xestión do monte diferente. Non pode haber masas continuas, incluso ainda que foran fixaivos de carballos, non pode haber masas continuas. Ten que haber o que se chama o dibuixo en mosaico, que son distintas producións con cortalumes amplios, de maneira que se poda atacar no caso de que haxa un incendio en esas zonas. E despois, por outro lado, darlle rentabilidade ao monte. É un monte multifuncional, non solamente o aspecto forestal. O monte produce moita máis cousas. Falábamos antes das abellas, ou podemos falar de cogumelos, ou podemos falar de outras moitas actividades. E iso todo define unha política, non? E se tuvera que vir esta desgraza para cambiar o paso e conseguir revertir ese proceso de desmantelamento da nosa provincia, pois fíxate tú que hasta sería unha ventaxa. Pero o que me temo é, vémolo co sistema de axudas que están poñendo, vai na dirección contraria. Ou polo menos é a impresión que seguramente teñen as propias veciñas e veciños desos concellos que arderon. Ali tamén en Maceda, un pouco, a pregunta que te quería poñer sobre a mesa é que, igual que no resto da provincia, e temos falado xa na anterior conversa, non, que Ourense un lugar rico bueno, en viño, madeira, moitísimos sectores, sin embargo, un dos lugares non máis embellecidos do Estado, nos que máis xente está a marchar. Entón, a miña pregunta é que poderíamos facer ou que poderíamos mudar a nivel político, ainda que, bueno, xa sei a resposta, pero que poderíamos mudar, non? Para comezar, a lo menos, eu entendo que isto non vai, non por 4 anos outro goberno vai mudar todo radicalmente, pero ao menos sentar as bases a longo prazo, non? Como dixeron os meus dous compañeiros, o que primeiro temos que dar uns servicios básicos e dignos á poboación que temos ali. Vale. Temos que conseguir que se asenta a poboación pois teña unha fibra
de internet que chega aos povos, que xa non chega a veces nin ao núcleo da comarca, vale? Logo temos que ter carreteras que estén adecentadas, que podas acceder a elas facilmente. Logo temos que ter unhos servicios, pois, en este caso de garderías, de médicos, de colexios e todo, e hasta incluso un transporte público digno, porque ao final, se non tes un transporte propio, poucos medios tes para desplazarte a sitios como pode ser a ciudad. Sí, comparto plenamente. Eu creo que falamos moitas veces, eu creo que pois neste caso o Partido Popular sí que ten un modelo para o rural. Eu sempre digo que o PP sí que ten un modelo para o rural que consiste en que a provincia de Ourense sexa un espazo de sacrificio por múltiples motivos. É unha provincia que está avellentada, efectivamente, que está moi despoboada, na que hai pouca xestión do territorio, en que as comunidades de montes, por exemplo, non, en termos xerais, bueno, pues non están tan ben xestionadas, como teñen moitos problemas, non son as comunidades do sur de Pontevedra, por exemplo, non, por decir algo. Entón, é unha provincia que o Partido Popular lle vai moi ben para outras cuestións, non? Pois para unha implantación masiva eólica, para manter a explotación pois dos nosos ríos como se levan explotando durante décadas, e incluso para a industria do lume, porque ao final o lume tamén é unha industria que move un diñeiro, e non é o mesmo que arda, por desgraza para nós, con Valdeorras, que arda a comarca de Vigo. Non iba a ser a mesma repercusión, desde logo non saliría a rueda dicindo que arderon pedras. Eu non visualizo, non son capaz de imaginar na miña cabeza unha comparecencia de ruedas se estuvera ardendo a comarca de Vigo dicindo que arderon pedras e matogueiras. Eso non ocurriría, pero se permiten o luxo de dicilo en Ourense porque non hai unha resposta social suficiente, non, porque a poboación dá para o que dá. Entón, tamén é moi difícil a nivel, é moi costoso para unha administración como pode ser neste caso a Xunta de Galiza ter que atender os servicios, non, pois de miles de núcleos de poboación como temos na nosa provincia. Entón, bueno, pues cuantos menos núcleos haxa, menos xente haxa vivindo, menos núcleos haxa que atender, por menos recursos públicos que se gastan. Eu teño clarísimo que unha decisión política é máis. Eu creo que a persona que está hoxe á frente da Consellería de Medio Rural vai bastante nesta línea. Entón, salvo cuestións específicas, pois como é pois o sector vitivinícola, que é un sector que, bueno, por múltiples motivos, non, pois hoxe está en boga, interesa e xenera unha riqueza instantánea, xenera imaxe, entón eso se promociona e se lle dan recursos. Noutras cuestións, pois a Xunta prioriza outras provincias, tá? A realidade que nos percibimos desde Valdeorras, que é unha comarca moi extraña, no? Que está moi lonxe de todo e moi descolgada, hai xente que dice que non somos galegos. Pero os lumes, ollo, Vigo ardeu. Sí, Ardeu por Vigo, suposto, no 2017. Sí. Ardeu Vigo. E se fixo unha comisión parlamentar. E chegou ao centro da cidade. E se fixo unha comisión. E se fixo unha comisión. Desta vez acaban de negar. E se fixo unha lei. Sí. Bueno, Feijóo anunciou no 2021 tamén que iba a facer a modificación da lei de incendios, e aí quedou, e agora está reclamando. Bueno, pero Pontevedra, que a superficie de eucalipto que ten é unha bomba de reloxería tamén, é dicir, nós temos un problema enorme en Ourense co despoboamento, con toda esta situación que hai e que se deu e que acabou derivando en cento e moitas mil hectáreas queimadas, pero ollo, que Pontevedra ten o mesmo problema. Lugo, xa vemos o que está empezando a pasar tamén en Lugo, Coruña, non toda a Coruña, pero é dicir, o dos lumes é un tema que temos que abordar con moito rigor, non? Eu sei que é unha solución difícil, pero insisto, por a parte do noso territorio, non? Aquí Ourense, que vemos de padecer estes lumes terroríficos, eu creo que hai moita xente que está pensando que isto non ten arreglo, porque sabemos que cíclicamente cada X anos acontece. E eu o que digo é que sí que ten amaño. Non o ten da noite para mañá, pero sí que o ten. É dicir, revertir esta situación é posible. O que fai falta é aplicar outras fórmulas, e iso está inventado. En outras zonas de Europa, por exemplo, nas Andas, en Francia, tiveron os lumes terroríficos nos anos 50 e pico, 60, e hoxe é un verxel aquelo, incluso a nivel forestal exclusivamente, de plantacións forestais, non? Eu non digo que nós teñamos que imitar outros modelos, temos que ter o noso propio, pero se o definimos e o poñemos en práctica, non ten por que volver a acontecer o mesmo que nos aconteceu este ano. Pero hai que facelo, porque senón sí que vai volver. Se non cambiamos o modelo de desenvolvemento rural, de desenvolvemento económico e o modelo de aproveitamento do monte, isto que aconteceu hoxe vai volver. Por tanto, é unha asignatura como pobo
que temos. E agora sí que xa nos puxo, situounos estes lumes, situaronnos frente do espello. Ou o facedes, ou imos volver. E ademais comentabas ti que van a volver e de feito pasa cada 5 ou 7 anos, non? Son lumes moi recurrentes, non? E que ademais empobrece e destrue claro, se hai unha zona que arde sistemáticamente cada 5 anos, eso, non sei, por exemplo, no caso de Maceda, non? Ali a serra, ou polo menos as lembranzas que teño que isto cada 5, 6, 7 anos arde sistemáticamente. Arde é outro tipo de incendio, vale? Principalmente suele arder a finales do brao, principios de setembro e demais, pero non teñen a virulencia que tuvo estos incendios. Eu recordo no 2017 o mismo modelo de incendio que estamos sufrir neste brao, vale? Estos foron dous anos moi marcados para os lumes que pudemos vivir, sobre todo este brao. As condicións meteorolóxicas non acompañaban nada, estábamos nunha época de moitísimo calor, a terra ardía, xa non facía nin falta que lle plantaran lume. O que dice Puga, eu vexo ali, hai unha zona e sempre me chama a atención, eu vivo en Maceda e ao lado temos os viveiros forestales que o Monte Medo, bueno, donde está Arnuide, donde está os Milagros. Eu prácticamente nunca vin arder aquelo. Supoño que aquelo genera unha riqueza económica, teñen o limpo, teñen unhos cortalumes limpos, anchos e demais. Tamén tiñamos medo aqueles días que prender aquelo, porque se aquelo prendía, si que ardía todo o noso val. Vale. E, por exemplo, hai unha cuestión, non, que é importante tocar e que se fala, non, que das gandeirías, que moitas ocasións foron os que axudaron e bueno, tamén de manter o monte limpo no día a día, non, pero a cuestión é que como podemos garantir, non, que a xente, porque a día de hoxe, claro, outras veces falase, non, creo que comentabas ti principio de que a xente di que, bueno, hai que ter cabras, ovellas, vacas, pero claro, ten que haber xente que queira facer iso, non, e a día de hoxe certo que é un sector no que é casi heroico, porque, bueno, non tes máis vida que iso, non hai facilidades, non, e entón podría ser unha parte, non digo todo, da solución, pero certo que é moi complexo, non, dedicarse hoxe a gandeiría e máis sabendo agora como lles afectou e as solucións que se lle dá, non? Nos naquela comarca, na zona de Maceda, temos gandeiros, vale? A zona do monte sí que está prácticamente, bueno, hai explotacións gandeiras de vacas e demais. O monte non era todo árbores, por sorte era monte raxo que axudou a que a mellor a virulencia hasta que chegou aos povos fora de outra forma. Os gandeiros ali foron os que salvaron prácticamente o lume. Falando con eles, o que nos piden é o mellor unha prevención antes de chegar á época de brao, pois poder organizar e ter os cortalumes limpos, porque hasta ahora eu antiguamente vía desde o pobo, sí que se veían os cortalumes ben marcados. Hoxe non se ven os cortalumes. Non tiñas acceso a ningunha zoa para poder apagar os lumes. Os accesos estaban cortados, porque estaban sucios. Non tiñan puntos de auga. Utilizáronse purín para apagar os lumes que había naquela zona. Utilizouse de todo para poder chegar a poder pagar, antes de que, por moito que digan que contaminan, polo menos non chegaron a arder casas nin ganado. Identifiquemos tres sectores dos productivos agrarios. Gandeiros, ovellas, vacas, cabras, o que sexa, moi ben, que lle arderon ou que tuveron problemas. Viticultores que arderon viñas, e por outro lado os apicultores que arderon as colmeas e máis o territorio. A mensaxe que se lles está mandando nestes momentos é terrorífica. Porque de que vale que lle den unha indemnización? Se a xente estou convencida ademais que non cambiaría unha indemnización por ter unha garantía de que ali non volve a arder, porque seguro que retomaban a actividade económica, pero o que se lle está transmitindo é colle os cuartos e marcha. Iso é realmente o que se está transmitindo nestes momentos, non? Ou é a sensación que teñen, polo menos, porque a iso o que habría que acompañar non é solamente con un decreto, que por certo do Ministerio o de Emerxencias ese por zona catastrófica ainda non o sacou, sacaron o decreto e xa parece que queda todo feito, con pegarse unhas visitas
reconstituintes por as zonas ardidas, xa, sí, bueno, pois agora xa vamos a darlles unhas axudas. Non, eso non arregla. A xente, eu estou convencido de que a mensaxe ten que ser outra. Imos planificar o territorio, imos planificar as actividades económicas, e aí é onde temos que meter os recursos económicos. Estamos falando, tú comentabas, eu son efectivamente xestor de fondos europeos. É terrorífico, porque esos fondos europeos que aquí estuvemos dispoñendo deles para desenvolvemento rural, agora o que quere facer Europa é gastalo en armas. Na próxima PAC vaise reducir en un 30%, porque ese 30% vaise destinar a armas. Que mensaxe estamos mandando á sociedade? A sociedade a que deixamos encima endevedada en ese billón de euros dos fondos Next Generation, que se chaman que van pagar a seguinte generación, co que le estamos dicindo, primeiro, a seguinte generación, é dicir, os meus fillos, mocidade de 30 anos, vas a pagar os fondos Next Generation, e aínda encima os cartos que se vayan xenerando na Unión Europea, unha boa parte deles vanse destinar a armas. Pero iso é unha decisión política. Entón, a mensaxe que se está mandando nestes momentos, eu interpreto nese sentido. Hai outras posibilidades? Claro que as hai, porque estamos nas mesmas outra vez. A xente sabe perfectamente como desenvolver a actividade económica. E máis, eu xa digo, como xestor de fondos europeos durante 15 anos, en zonas, eu traballaba máis na zona da Baixa Limia, unha zona, bueno, pois con a nivel territorial comprometida, alonxada, así que había xente que estaba disposta a arriscar os seus aforros para montar unha actividade económica, con un mínimo apoio. Estou seguro que moita desa xente ainda está disposta a volver a montar e desenvolver a súa actividade económica. Pero claro, ten que ter unha mínima garantía. Se a mensaxes que está recibindo é coge a pasta e marcha, pois claro, ao final a xente non é tonta, sabe o que hai, non? Claro. E para concluir esta primeira mesa, sí que quería, facer unha pregunta final, non? E é que digamos que ao longo, destes lumes, non? E xa anteriormente falábase de Ourense, e isto enlaza un pouco co de que era Ourense como provincia un territorio de sacrificio, non? Incluso a nivel social, o discurso que hai é que, Ourense vota sempre os mesmos e, polo tanto, teñen o que se merecen, non? Cando, podemos analizar tamén a nivel electoral, como eso non é así, ou ao menos non é moi distinto, non? O que saen noutros lugares, non? Porque, ao final, a Xunta gobernana porque teñen a maioría, quer decir, nas 4 provincias, non é exclusivamente Ourense. A cuestión é, vos pensades que eso tamén, esa imaxe que hai de Ourense de, territorio para sacrificar, a xente marcha, cada vez menos xente, tamén permite que Rueda poida dicir que aquí só arderon pedras e matogueiras, e polo tanto pensades que ese discurso de que Ourense non, sempre votas mesmo, se merece isto, pensades que, que opinades? Eu creo que é un tema interesante porque é sempre recurrente, incluso a nivel social e a nivel de distintos ámbitos ideolóxicos, dicir o mesmo, que a culpa é dos propios ourenses. Eu creo que a Xunta sí que xoga cunha Xunta, o Partido Popular, sí que xoga cunha baza que esta provincia tradicionalmente non ten sido especialmente contestataria, ten saído bastante barato tratar mal a Ourense. Eu sí que teño esa percepción que ten saído bastante barato. Polos motivos polos que sae bastante barato, son múltiples e diversos e probablemente non darían para unha mesa, probablemente non en sí propia. Pero sí eu crecía con esta cousa de que en Ourense estaba como adherido ao pesimismo, non? É unha provincia que estaba deprimida colectivamente, digamos, non? Aquí non hai saídas, aquí para poder sair hai que marchar, e isto eu rexeito completamente. Eu creo que nos temos evidentemente moitísimas potencialidades, que hai moitos proxectos na nosa provincia que demostran que temos todas as capacidades do mundo para que sea unha provincia que destaque por moitas cousas nas que a costa non pode destacar, e despois que somos unha provincia eminentemente rural. Nos dos 91 concellos, non quero enganarnos, somos 91 concellos na provincia, só hai un que é a cidade que pasa dos 15.000 habitantes. Todos os demais, os 90 concellos, son de menos de 15.000 habitantes. Por lo tanto, son todos rurais, diversos, non? Uns son máis vilas, outros son máis o rural entendido no sentido tradicional, pero que permiten unha diversidade
que só hai que querer, que decir, e iso implica, claro, cambiar as políticas. O Partido Popular fai 10 anos, non, fai 3 legislaturas neste momento, falaba daquela legislatura do rural, que se encheron a boca e non fixeron absolutamente nada, máis que deprimir todavía máis o rural, pero eu creo que nos últimos tempos pasan cousas como esta dos lumes, que sí que moven a sociedade e que a xente ten ganas de reaxir e só necesita topar referentes que lle permitan reaxir, non? Non creo, eu concordo contigo en que non somos a nivel electoral moi diferentes do resto das provincias do país, pero é máis fácil de decir que Ourense, bueno, pues Ourense, non? Eu creo que é unha cuestión probablemente da Diputación, que aí sí que se moveu menos, pero a nivel electoral non diferimos neste momento moito dos demais, pero eu creo que inda que son pesimista polo que dixo Rueda e non vexo que este goberno teña pensado mudar absolutamente nada na xestión do territorio e na xestión da provincia, creo que si hai moita xente, hai unha masa social agora mesmo que sí que ten esa vontade. Sí, nos estamos moi estigmatizados en Ourense porque casi o asumimos, non? Fixaivos, no periplo dos últimos 40 anos despois de Franco, outros 40 anos de Franco, tivemos un cacique bueno, un cacique 2.0 e un cacique amable. Bueno, pois ese é o estima que temos. A ver, eu plantexo, iso é o que temos. Iso é o Partido Popular en Ourense. Pero a sociedade de Ourense, efectivamente, está máis envellecida tal, pero non, eu creo que no ADN, ou como decía Arzallos, no ARN non temos ningún xen especial diferente do resto dos galegos. Non, o que pasa é que efectivamente aquí ten o seu nicho, porque a maioría da poboación é maior, e por tanto, se ves o esquema electoral, o comportamento electoral de todo o país, correspóndese tamén cas franxas de idade, vale? Por tanto, non asumamos nós ese esquema del cacique bueno, el cacique fascista, el cacique bueno, el cacique 2.0 e el amable. Home, non o asumamos. Que ocorre? Tamén digo o seguinte, chega un momento, e este é o momento, no que máis que, fíxate, gastar esforzos, e iso que a boa parte do tempo botámoslo en eso, en criticar o que está facendo o Partido Popular, eu creo que temos que dedicarnos os que consideramos que hai outras posibilidades e que se pode facer e que outro Ourense é posible, temos que dedicarnos a explicarlle a xente que efectivamente ese outro Ourense é posible darlle alternativas. Porque por moito que sigamos criticando o Partido Popular non vai a mudar. Vale? E é posible facer ese outro? Sí que o é, porque temos unha capacidade extraordinaria. Estes terrenos que arderon, e fixaivos que están sometidos a unha presión terrorífica co tema dos lumes casi un ano tras ano tras ano. Bueno, pois dentro de 2 ou 3 anos vámoslo ver verde. Se eso pasa en outra parte do Estado español, e xa non che conto nas islas, ali teñen cinza de por vida. Aquí non. Aquí o que nos está ofrecendo o noso territorio, o noso país é, si nos permitides, se me permitides que isto rexenere e que isto se poña outra vez a producir, aquí estou para volver a levantar este país e este territorio. Bueno, eu por último vou a ser máis positiva. Podemos mudar o país e sobre todo podemos mudar a provincia. Se no meu povo se pudo mudar, pois espero que no resto dos povos tamén se poda mudar. Un caso tamén é a Rúa, que se pudo mudar de colores políticos. Entonces esperemos que sobre todo os votos da xente nova que ven, pois que sea mudar o seu voto no color político. Bueno, agradecervos, temos que dar paso xa á segunda mesa, agradecervos novamente a vosa presenza. Bueno, agardo poder contar convosco noutra conversa para falar dun tema máis positivo, non? A xente que estades aí non marchedes, vamos facer un cambio moi rápido e comezamos ca segunda mesa.
Retomamos esta segunda mesa. Vamos falar agora, bueno, de cuestións semellantes, pero vamos a intentar que non sexa moi repetitivo, e vamos a mudar un poquinho tamén as preguntas. Como dicía ao comezo, podedes deixar, bueno, algunha reflexión, comentario, etcétera, polo chat. E agora, para esta segunda mesa, contamos con tres persoas distintas, tres convidadas de luxo. Comezo pola miña esquerda, Yolanda Rodríguez, veciña e afectada de Carballeda de Avia. Benvida, moitas grazas por vir. Miña dereita temos tamén a Rafael Pérez. Boa noite. Alcalde da Mezquita, que me esquecía. E a miña esquerda temos a Iván Pérez, que é traballador da Brif Laza, que aparte, bueno, de que fai un traballo tremendo, a propia Brif, non? Ti tamén a nivel persoal traballes como divulgador ambiental en Xabia Nova, que animo a xente pois que siga, visita as súas redes sociais, etcétera. Benvido, moitísimas grazas. Moitísimas grazas a vos por convidarme. E retomo un pouco a pregunta, non, que facía o comezo na primeira mesa, e é que comezo contigo, como vivistes os lumes, non? Porque máis ali na Mezquita, bueno, un dos principais focos tamén que houve na provincia. Ben, imagino que un pouco como o resto da xente que estuvo ao pé do cañón nos lumes, non? Raiva, impotencia, desesperación, medo, un pouco todo xunto, non? Unha cousa é falar hoxe do lume, sí, está todo queimado, estamos falando das axudas e tal, e outra cousa é contextualizar o lume, non? Tú imagínate un día ás 3 da mañá, sin medios profesionais, digamos, con un montón de xente voluntaria de todas as edades, con cisternas correndo para aquí, correndo para lá, no meu caso chamándome por teléfono, fun eu propio conductor da motobomba. Tú imagínate un señor maior detrás do motobomba, tú correndo como polos sin cabeza, sin coordinación, non había xentes, non había nada, pois a sorte de que non houbo ningún dano persoal, solo material, pero foi unha sorte que oxalá non teñamos que volver a tirar da sorte para que non volva a pasar iso. Sí, no noso concello, bueno, empezou o lume en varios povos cercanos ao meu, pero estábamos pendientes, e estuveron varios días. Entonces, bueno, víamos que o lume iba marchando, que iba volvendo, que cando parecía que xa cambiaba de concello, como que empezábamos a ver, tuvemos sorte, pois non a tuvemos, volveu, o vento cambiou e volveu, e foi, o sea, veloz, que inda que quixeras atallalo de alguna maneira foi imposible. De repente estaban nas casas, ao redor de todas as casas, entrou primeiro por un lado do pobo, despois polo outro, non sabías a que acudir, nin que facer, quedamos sin auga, apagabas con lume, con ramas, porque, bueno, os veciños foi a sorte, entre comillas, que se produciu no noso pobo un domingo, e era dunha ponte, a ponte de agosto, e entonces había moitísima xente no pobo que non soemos estar, ou non estamos todos os días, non? Moita xente que veu para pasar esa ponte, e xente nova, e entonces, bueno, que se quedaron e axudamos, e entre os bombeiros e nós, que non arderan as casas, porque non houve moitos medios tampouco, non houve medios aéreos, simplemente dúas brigadas de bombeiros e nada máis. Eu, a nivel persoal, a verdade, foi unha situación, un pouco de impotencia. Eu, como ben dixeches, estou traballando na Brif de Laza, pero xusto 3 días antes de que comezara todo isto, xusto me operei da vista e atopábame en Pontevedra, e foi como, de verdade, empezou a coller cada vez máis magnitude. Ainda por riba eu son, bueno, traballo en Laza, vivo en Berín, e unha das zonas tamén afectadas foi toda a zona que vai dende Oimbra ata Laza. Non sei, foi
unha sensación para min horrible no sentido de, primeiro, todos os meus compañeiros a pé de lume, entón eu xa que non podía estar, polo menos, coa punta de lanza ou levando mangueiras, o meu papel era potenciar o de divulgación e potenciar a comunicación, explicar o que estaba acontecendo, as sensacións que estaban tendo os meus compañeiros, en este caso a Brief de Laza, pero ti mencionaches tamén o tema de Sabianova. En Sabianova outro compañeiro, Breicus, tamén é bombeiro forestal, noutro dispositivo, no dispositivo da Xunta como bombeiro forestal, bueno, pois de brigada terrestre. Entón era sobre todo coñecer a situación na que se atopábamos meus compañeiros, coñecer os comportamentos que estaban tendo os lumes, coñecer as afectacións que estaba vendo, falando con axentes ambientais, falando con, bueno, todo un pouco o dispositivo. E o que me xeraba a min constantemente era, pois, eso, non? Estar vendo todo o que estaba acontecendo, que por desgracia, como vos digo, eu son de Pontevedra, pero cando vin a traballar aquí, eu xa viña coa idea de que viña a traballar a unha das zonas que máis arde de toda Europa, o sea, isto temos que telo claro, non nos pode coller de sorpresa. Estamos falando de que moitas das zonas que foron afectadas agora mesmo xa son declaradas ou parroquias de alta actividade incendiaria, ou son zonas de alto risco, son zonas con incendios recurrentes. Entón, eso non me colleu de sorpresa. Dúas, estamos vendo que a magnitude, estábamos falando que no 2022 foi o lume máis grande da historia de Galicia, que foi o do Courel, e de repente 3 anos despois temos 3 lumes que superan o incendio máis grande da historia. Por lo tanto, o que nos está dicindo é o que se vai a vir, todos os pronósticos que tiñan os expertos se quedaron moi cortos, e todos os pronósticos que tiñan o persoal máis pesimista pois se superou con creces. Ao principio do ano había moitas entrevistas de como vedes este ano o tema dos incendios, vedes que, non, de prensa preguntando se están facendo traballos, por que? Porque hubo moitas chuvias, se produciu con, ademais, temperaturas altas, un crecemento da materia vegetal, e de repente veu tamén unha tempada prolongada de sequía. De repente empezaron a xuntarse varios factores, en este caso determinados incendios con moita simultaneidade, sequía, ventos. Moitos compañeros estábamos falando xa antes de que viñera isto, observando a vegetación, observando como había carballos que todavía non eran carballos adultos, senón carballos de 10, 15 anos, que se miraban mustios e secos. Polo tanto, se estaba observando xa un estrés hídrico no entorno que nos estaba avisando de que algo malo viña, que como houbera algún punto de ignición, pois xa o vemos, o sea, tivemos moita simultaneidade e nos atopamos esta situación. E retomando tamén outra pregunta que tiñamos na primeira mesa, é unha pregunta clara, directa, non? Ainda que é moi complexo, bueno, é moi complicado, non, de levar adiante, pero a pregunta é como facer rendible o rural, ou alo menos como poder reverter esta situación, non? Ben, eu creo que ninguén ten unha variña máxica, pero creo que debemos empezar por pensar diferente a administración actual, non? Eu, por os mesmos motivos que os meus compañeiros alcaldes, teño estado en diversas reunións coa administración, con conselleiras, cos alcaldes todos afectados por o lume, co propio presidente da Xunta e os conselleiros todos e todo o seu equipo, e dali sale unha frase que dice é que se queren que levemos entre os povos, pero nós non podemos obligalos. A ver, inda que a tua política sea pensar eso, tú non podes decir eso de diante de 30 alcaldes que acaban de sufrir unha vaga de lumes dese tamaño, non? E despois, pois, o que decían os meus compañeiros, poñer en valor o territorio, xestión e xestión. As faixas, non pode haber 10 km de piñeiros con cortafuegos que valían fai 10 anos, ou a mellor de 10 ou 20 metros de ancho, que ahora non valen porque é demostrado porque saltase a autovía, saltase a nacional, saltase o AVE. Entón, pois, ao mellor en vez de 10 km de piñeiro, pois ten que haber unha faixa de 1 km libre de outra especie. Con ese tipo de xestións creo que podemos tal. E as brigadas propias que temos ou que tiñamos os concellos, que fomos renunciando todos a elas, en vez de extinción, creo que podían ser de prevención para tomar esas medidas sobre o terreno. Pois eu, bueno, non son experta, non? Pero como veciña, pois entendo que o rural é rendible cando a política así o decide, é dicir, pois pola nosa poboación, que cada vez é máis avellentada, porque a xente moza tamén moitísima foi marchando nestes anos, entonces cando as decisións políticas tampouco
avalan de que eso sexa de outra maneira, pois o rural non pode ser rendible. Entón, se os que nos gobernan realmente lle quixeran o rural e quixeran que fora rendible, sería rendible. E a xente pelexaríase por vivir no rural, porque é evidente que se vive... Pode haber xente que prefira a cidade, non? Pero é evidente que no rural a calidade de vida é moitísimo mellor, pero claro, cando as condicións tamén son axeitables, e para chegar ao teu pobo tes que ir por unha estrada que é como un campo de minas, ou tes que andar buscando co teléfono onde tes cobertura, a escola, pois ao mellor están todos agrupados nun aula e a expensas de que che van a pechar ou non, para ir ao médico tes un día sí, 3 non, se está enfermo o médico xa non tes, o banco pechar ou non, para coller un taxi tes que pagar 20 euros para camiñar 20 km ou 5 ou 6 kilómetros para ir a mercar e volver. Claro, o rural é difícil que sexa rendible, ningún lugar apetecible para vivir. Pregunta complexa. Complexa, moi complexa, e na que todos temos que facer moita autocrítica, baixo o meu punto de vista, olvidarnos de temas puramente partidistas, sentarnos a falar incluso con quen máis incómodo nos poidamos sentir, e todos temos que facer autocrítica, dende os cidadáns ata a administración, dende partidos dun color a partidos de outro color, porque os lumes non van a entender de se unha zona goberna o Partido Socialista, se outra goberna o Partido Popular, ou se en outra goberna o Bloque Nacionalista ou os partidos que gobernen. Eso é unha, e o temos que vivir. Eu, por exemplo, vivo entre dous pueblos gobernados por diferentes partidos, e bueno, pues cada un ao final a veces xestiona unha forma. Eu xa me sinto en Pontevedra que a veces o rural está tamén moi abandonado, e por exemplo, se di que sí, un exemplo en canto á xestión urbana, pero eu, por exemplo, que son xa do rural, ainda instalaron auga o ano pasado. Entón, que quero dicir? Que entre todos o que temos que buscar é sentarnos a ver, a facer propostas, poñer en riba da mesa e ser máis técnicos e menos partidistas. Eso unha, porque en xeral, ao final, o que vemos, polo menos como cidadáns, que hai uns enfrentamentos de tensións. Eso é unha das cousas que vexo. Logo, como facelo? Atopar entre todos pois eso, iniciativas. A mí, por exemplo, se di moito que bueno, tratar moito cos xestores do territorio. Non podemos esquecer que o 97% do territorio é privado, o 60 e algo é propiedade particular e o 30 e pico é comunidades de montes veciñais en mancomún. Entón, temos que facer moitísima pedagogía cos propietarios, porque a veces, aínda que fagamos planificacións dende unha administración, decimos, vale, o territorio temos que xestionarlo desta forma, pero se logo os propietarios particulares non queren pois que se toquen nas súas terras, e en moitas ocasións non somos capaces de identificar quen é o propietario ou non se atopan, entón hai un montón de ferramentas que están aí que deberíamos, bueno, pois tratar de fomentar agrupacións, porque, por exemplo, fai en 2 meses un grupo de expertos sacou 7 medidas que eran como combatir ou como evitar o tema dos grandes lumes, non? Moito deles eran a xestión do territorio, gestionar ecosistemas. Entón, ti se queres gestionar un ecosistema ou queres xestionar un territorio, te vas a topar en moitas ocasións que hai centos e miles de propiedades que como actuamos sobre elas. Entón, temos que buscar moitas ferramentas de contactar cos propietarios particulares, incentivar e logo, bueno, pues tratar de fomentar. Por suposto que hai que dotar de servicios, eso é incuestionable, é unha proposta clara e concreta que se fai en riba da mesa para que a xente sexa atractivo, pero logo tamén o tema de, si, se fala de gandería, se fala de tal, pero os produtos para quen vai a salir? Eu creo que, por exemplo, moitas administracións públicas nos propios comedores deberían fomentar que os produtos que se compren sexan de cercanía, para fomentar aos produtores. Se deberían fomentar que os gandeiros ou tal teñan unhas condicións dignas, que non sexa o que falábamos, non, de unha labor heroica. Quen quere ir para estar de luns a domingo? Entón, bueno, pues hai que buscar ferramentas entre todos dunha forma constructiva que sexa iso. Eu, como un exemplo moi anecdótico, en Pontevedra, provincia, se fixo para min un proxecto que era super interesante, o proxecto Revitaliza, que era a compostaxe, non? Xestionar a materia orgánica do noso residuo.
Ao final se creou unha figura que era de mestres composteiros para xestionar a materia orgánica. Realmente chamar mestre composteiro non deixa de ser unha labor de marketing terrible, porque non deixa de ser un basurero que gestiona o residuo máis desagradable que o orgánico, que é o que cheira, o que xera lesiviados. Bueno, se fixo unha campaña demostrando que é necesario facer iso, e mi madre, ti miras a cantidad de xente que se presentou a participar, que iba ás charlas, porque se iba a xerar todo un empleo ao redor de todo iso, iban xente con doutorados, con titulacións universitarias, con un nivel de formación increíble, e era para traballar de basureros de materia orgánica, un traballo que o dis a priori non parece nada interesante, chamado mestre composteiro. Eu participei en iso, me parece super interesante. Pois o que temos que facer é poñer en valor o sector primario, xerando unhas condicións dignas, fomentando que haya un negocio ao redor, e sobre todo dende as institucións públicas e comedores públicos, fomentando todo este tipo de produto. Tamén volvendo á cuestión dos lumes, non? E é que falase, e iso é innegable, non? Que hai uns incendios, digamos, en nova xeración con unhas características moi concretas que non se daban antes. Tamén a provincia de Ourense, non, con unhas características climáticas tamén moi concretas. Bueno, hai estudos que falan, non, de por que toda esta zona de Ourense, Zamora, León tamén ten un componente especial que igual non ten pois outros sitios, non? Entón, a miña pregunta é pouco se vos percibistes tamén que estes incendios de nova xeración chegaron para quedar, e como si se pudera ter, non digo evitado 100% ou alo menos minimizado. Falo sempre, bueno, dende a vosa experiencia que estivestes ali en primeira. Sí, evidentemente sempre se pode mellorar todo, non? É básico chegar a tempo ao incendio. Aquí antes Puga decía que non se podía criticar, pero ao final cando sale a conversa acaba sindo ao grau da cuestión. Os concellos tiñan unhas brigadas contra incendios, o sea, non eran de prevención, eran contra incendios, as cales foron renunciando concello por concello a medida que iban avanzando os anos. Agora prácticamente na miña comarca non hai prácticamente brigadas concertadas. Ese número de brigadas, boas ou malas, profesionais ou non profesionais, desapareceron e non as compensaron en ningún momento, o sea, faltaban medios aí. Eso por un lado. Por outro, foi unha desgracia moi mal xestionada, non? Entón, como podes coordinar tú, como voluntario, un grupo de xente que non ten nin idea de incendios? Non sei, faltou coordinación, faltaron medios, mal xestionado en general. Pois un pouco, bueno, o que apunta Rafa, non? Que bastante difícil atacar un lume sin ter coñecemento, porque aquí ainda que quixeras tampouco sabías moi ben que tiñas que facer, máis que intentar que non ardera cos medios que tiñas, que eran poucos ou casi ningún. E é certo que o monte sempre ardeu, por desgraza, polo menos no meu concello e no meu pobo era raro, algún ano baste salvando, bueno, pero o ano seguinte, pois unha zona ou outra sempre iba ardendo, non? Pero agora como desta volta non, nunca. No 2017 no meu pobo non, porque tuvemos a sorte de que o aire empuxou o lume para arriba, pero si no meu concello arderon casas, incluso morrera un señor dun pobo veciño, e tamén fora un lume bastante parecido a este, que non só ardera monte, non? Porque era certo que antes só ardía monte, e agora non, o lume chega ás casas e arden casas, o sea, se non arden é por, bueno, pois máis por sorte que por outra cousa, non? E minimizar eso, pois sí, sempre se pode minimizar, pero claro, os medios fan falta, pois eso, pois con pistas limpas, abertas, faixas de árbores autóctonas que nós tiñamos, bueno, por sorte tamén algunha zona bastante con árbores de carballos, nogais e castiñeiros, e sí que foron parando o lume, entonces minimizando máis que parando, pero claro, non contas que sí que vías, ibas vendo, a según foi pasando a primavera, cada vez ibas, que me metía no pobo, iba dicindo, madre mía, como está isto? Parece unha selva isto, como veño o lume, porque ibas vendo que se iba pechando cada vez máis a carretera, que os camiños non dabas transitado por eles, o sea, que a cousa cada vez iba peor, e os veciños sí que o decían, están as pistas todas sin limpar, como veño o lume, imos ver por onde pasamos, que non pode pasar ningún camión de bombeiros, non pode, e pasou.
e pasou. Entonces minimizar, claro, e a tempo pasado aínda, bueno, ainda ves máis, non? Onde se podía minimizar, pero eso, fan falta o lume é o que decimos sempre, que se apaga no inverno, non un mes antes nin 2 despois, claro, é un pouco difícil. No teu caso, Iván, un pouco que ti, aparte, se non me equivoco, tes falado disto en Xavia Nova, non? De que estamos frente a uns lumes de nova xeración que non se coñecían hai 20, 30, 40 anos, non? Claro, para que a xente entenda un pouco a que se refire isto de nova xeración ou sexta xeración, que incluso aínda non sei se isto xa se poden chegar a considerar, eu creo que todavía non, os que se consideraban así de sexta xeración, o máis próximo que tivemos foi Pedro Gao Grande, que foi no 2017, donde morreron 66 persoas, se non me equivoco, atrapadas nunha estrada. Que quere dicir iso de sexta xeración? Esa xeración, se vamos rebominando, empezando polas primeiras, veñen, para que o entendamos, ou entenda a xente, de que en primeiro lugar, cando fai, por exemplo, a mitad do século pasado, antes falaba o compañeiro deses paisaxes en mosaico e cousas así, pois atopábamos ao redor das aldeas pois unha zona agrícola, logo iba chegando unha zona forestal, pero logo tamén estaba mezclado con zonas de frondosa, que poderíamos considerar cortalumes verdes, logo viña unha zona de pastizal, o sea, un paisaxe moito máis heteroxéneo. Que pasou? O cambio, hai un cambio significativo, un dos cambios significativos máis recentes, podemos falar de que foi nos anos 40 ou 50, non foi unha cousa puntual, polo menos eu podo falar seguro en Pontevedra, non sei se aquí en Ourense se produciu da mesma forma, pero foi despois do franquismo, coicona, hubo unha expropiación dos montes veciñais, e o que se fixou foron plantacións masivas en terrenos que estaban dedicados á gandería, con piñeiros, eucaliptos, acacias, se estaba experimentando con diferentes especies e fixeron repoboacións. A gandería non se foi de forma puntual, se votou directamente, hai moitos documentos do nodo que se poden atopar en Radio e Televisión Española moi interesantes de repoboacións forestais, e iso a que levou que empezou a continuidade, viñeron os lumes de primeira xeración quere dicir que aumentou a continuidade. Logo veñen os de segunda xeración, que aínda por enriba, como se rompeu cunha economía, non había esa gandería, non había un control de biomasa, xa non só era que había continuidade, senón que aumentaban a velocidade. Entón é cando se empezaron a facer infraestructuras, cortalumes e todo este tipo de cousas. Logo xa aumentan, a terceira xeración é continuidade, velocidade e intensidade. Cada vez os lumes empezan a ter máis intensidade, máis velocidade. Que pasa? Que logo xa entra a cuarta xeración, que aparecen os de interfaz, empezan a acercarse a núcleos de poboación. Os lumes xa non só quedan no monte, senón que empezan a avanzar con velocidade, continuidade, forza e preto das casas. E logo veñen os de quinta xeración, que a todo iso se lle suma simultaneidade, varios lumes á vez, entón o que levan é que o dispositivo queda fragmentado, que foi unha das cousas que tamén vimos aquí, que complica a actuación e entón non se poden apagar ben. E logo aparecen os de sexta xeración, que cando se empezan a dar eses lumes desas magnitudes, se a iso lle sumamos o cambio climático, que é aumento de temperaturas prolongadas, falta de precipitacións, fomenta o combustible disponible no monte, entón cando se quere extinguir un lume, se entende que vai a ter un comportamento pronosticado pola disposición, polo vento, polas pendientes, pois estos de sexta xeración crean unhas condicións ao seu redor que modifican os pronósticos de como se vai a comportar. Aquí dentro do que cabe sí que podíamos ir sabendo pola orientación do territorio, o vento e tal, pero os de sexta xeración, que cada vez van a ser máis habituais, están aí, o sea, a porta. Tamén teño unha pregunta que é sobre as condicións das brigadas, toda a cuestión da formación previa, que si que nos podes aportar, non? Pero tamén quero preguntarvos a vos, non? E esa cuestión, non? Que hai unha denuncia xa recurrente, non? De que hai unha falta de brigadas, unha falta de preparación, e que aínda que falamos sempre, non, que comentabas ti que os lumes teñen que extinguirse ou combaterse no inverno, non? Pero sí que é certo que hai unha denuncia moi recurrente. Entón, no teu caso como alcalde, como percibes iso? Bueno, xa mencionei antes, renunciamos á brigada e como a min prácticamente o resto de compañeiros todos da comarca. E creo que o detonante foi o que lle aconteceu a estes rapaciños de Oimbra, donde se demostrou que nin é competencia dos concellos, é algo que nos embaromaron porque algún determinado sector de alcalde yo foi a pedir no seu momento o anterior presidente Feixóo, aí o tedes para sacarso de encima,
o que viña, que quedou demostrado que non son profesionais, que con unha formación de 8 horas, que nunca é real de 8 horas, porque eu teño vivido algunha das formacións e teño estado ali, de 8 quedas en 4, un rapá con 18 anos non ten experiencia profesional de ningún tipo, non ten formación de ningún tipo, o único que ten é valentía, voluntad, e levos a cometer eses errores. Despois, eran condicións leoninas porque, por exemplo, entre unha diferencia de nómina de un peón a un xefe de brigada eran 100 euros, non? Un xefe de brigada podía ser alguén recén aterrizado que non había traballado nunca, nin con experiencia cero, os peós ao mellor con 20 anos de experiencia que mandaban eles máis que o xefe de brigada. O sea, unha descoordinación completa e que non ten sentido esas brigadas e que deberían de repoñelas, pero a nivel profesional, que non entendo porque se retrocedeu, porque xa no seu día estaban a través de SEAGA profesionalizadas e se retrocedeu a volverllas a poñer aos concellos que o único que lle supoñen son problemas de infraestructura cos coches, de gastos, de incompetencia, de non cumplir, de que os veciños che ten chamando a atención, de que a brigada estaba en non sei que bar, que si estaban facendo non sei que cousa mal, e ao final unha competencia derivada da xunta aos concellos, neste caso porque algúns concellos o pediron, que non deberíamos de asumir en ningún momento, que quedou demostrado coa experiencia de Oimbra. E ali no caso, falaba con el dos incendios en Nova Xeración, non sei se no caso da Mezquita tamén, ou como é o compañento do monte, pero quero dicir, se tamén vivistes estes lumes que comezan a ser distintos ao que podía haber hai 20, 30, 40 anos. Sí, a ver, non atopabas explicacións nin porque aparecía ahora aquí e dentro de 5 minutos a 1 kilómetro e despois detrás, despois de diante, naide atopaba. De feito, pasado xa o incendios e sofocados, reavivabase algún, o mellor dali a 15 días nun sitio que dices, pero como é posible que se reavive aí? Eu non sei, non son técnico, non podo dicir se é de esta xeración ou se é de alguén que sigue plantando ali, non? Sí, bueno, un pouco que a continuación, non? Que a nos tamén nos pasaba que en algunha zona que se descargaron cisternas de auga e seguía replantando, porque claro, está todo, este verao foi tamén unhas condicións bastante extremas e sigue ardendo por debaixo da terra, o sea que 15 días máis tarde ou 20 volve a sair. E un pouco das brigadas, estou, sí, totalmente a favor de que iso ten que ser xente profesional porque a nos o sea, no monte cando plantaban, meu pai sempre foi unha persona que foi, porque antes os veciños eran os que iban a pagar o monte, logo pois empezaron as brigadas, os veciños deixaron de ir a pagar os montes, tamén a xente pois foi facendo maior, a xente nova marchou, bueno, como que se rompeu aí un pouco a cadea, non? No rural cambiou. E viñan as brigadas e claro, eran rapaciños pois eso, novos ou do concello do lado, que non sabían das pistas, que non tiñan nin idea, e meu pai desesperabas porque dicía que ainda son un perigo, porque ainda quedan aí atrapados no lume, o sea que eso ten que ser unha xestión profesionalizada. A colación do que decía ela, en un modelo de xestión ou nun exemplo de xestión, tiñamoslo debatido co anterior conselleiro e dábanos a razón e incluso aceptaba e decía que a partir daquel momento daquela xuntanza cos alcaldes que iba a haber orzamento e medios, non? Porque pedíanselle queimas controladas no mes de xaneiro e febreiro, que cando ven o mes de agosto son zonas verdes, non? Sin embargo, outro día falando noutra reunión con outra conselleira, decía que non había demasiadas, comentándolle tamén isto de facer queimas controladas, decía que non tiñan demasiadas solicitudes de queimas controladas, e pero como vades ter solicitudes de queimas controladas se a persoa que está asinando a queima controlada lle facedeslle que se responsabilice se o lume se escapa? Quen vai firmar unha solicitud de queima controlada se o culpan de que arda 1000 hectáreas? Ninguén. Eso que leva a que marche o sea, no momento en que o sabe, non a solicita, vai ir queimar sin solicitud. Entonces, un pouco unha das medidas que se podrían tomar na xestión da prevención de incendios é tamén falar cos gandeiros, que son os que coñecen o territorio e son un pouco os que saben sacar o rendimento perfecto do territorio e dese exemplo, por exemplo, como das queimadas. Tamén no teu caso, ti, bueno, se non me equivoco, a túa brigada non depende da Xunta, non depende do Ministerio, bueno, dun dos ministerios. Sí, do Ministerio de Transición Ecolóxica. Sí, pero eu, por exemplo, tamén algo que recibo
sempre que hai lumes, non? Pois xente que di, bueno, que realmente non se están a dar a formación necesaria, outra xente que traballa na extinción que di que nos está a botar toda a responsabilidade en riba sobre un problema moi complexo. Como ves ti, dentro do sector, esta situación e que pensas propostas que se podrían poñer en riba da mesa para mellorar isto, non? Vale, tres cousas rápidas. Sí. Unha, que decía o compañeiro, falaba de que en moitas ocasións aparecían lumes en diferentes zonas de kilómetros. Unha cousa que quedou clarísima, que como dis tamén comentábamos no noso canal, na nosa canle, é a cantidade de focos secundarios producidos polo paveseo, en este caso de piñeiros adultos, piñeiros que podían ter máis de 20 anos, que mirábamos partículas de 15-20 centímetros volar a kilómetros, pero a kilómetros. Eu fui a casa dun compañeiro en Queirugás cando o lume de Oimbra, o sea, a kilómetros, e tiña a súa piscina e o jardín por fora cheo todo de partículas. Iso, coa sequedade que había e o vento que había, provocaba a cantidade de focos secundarios. De feito, no lume que estaba ardendo na retorta saltou a zona bueno, estamos falando de que hubo que eu mesmo vin esa noite como cruzaban as pavesas, como caían, pero as mirabas caer incandescentes. Que de eso falaremos logo da cuestión do piñeiro, porque creo que é increíble eso, o sea, se miraban como os adultos, eso por un lado, o tema do paveseo, que fomentaba, sobre todo en estes lumes que de repente estabas apagando nun lado e aparecía dúas tamén, os lumes ao ser dunha superficie tan grande era moi complicado rematalos ben, non quedaban ben rematados os perímetros, insisto, con esta sequedade quedaban aí combustionando, que a veces pode haber lumes que 30 días despois se reactiven aínda que chovera un pouco. Eso en canto ao tema de estas formas de como se reproducían os lumes. En canto ao tema de persoal, estou de acordo co compañeiro no tema das brigadas municipales. Eu, por sorte ou por desgracia, dende 2007 ata a día de hoxe pasei por concellos, por Seaga, por Traxa e por a Xunta, e antes era increíble que ti nun propio lume te podías atopar casi varias brigadas que foran cada unha dun dispositivo diferente, con condicións salariais diferentes, formación diferente, donde había brigadas dun concello que o jefe de brigada podía cobrar 900 e en outro lado 1700, facendo casi a mesma labor. Isto, despois de moita presión, moita loita, sí que se conseguiu no 2019 unificar, prácticamente o dispositivo pasou a formar parte da Xunta de Galicia. E non só iso, unha das cousas que era o dispositivo a aumentarse e centralizarse, aínda que siga habendo brigadas que son de concellos ou brigadas que son de mancomunidades ou así. Cal é o problema? Que anteriormente, cando só se traballaba 3 meses, eu de feito cando comecei eran 3 meses solo no Bran, a que levaba iso? Que nunca había unha renovación de persoal, porque a xente traballo 3 meses agora, me teño que buscar a vida, entón me vou. A xente que tiña experiencia acababa índose a outros sectores, entón se iba renovando. As brigadas municipales, ao solo ser de 3 meses, ti miras a edades dos rapaces de Oimbra, eran xente moi nova. Que pasou unificando e a día de hoxe se ampliou ata 9 meses, o ano que ven será 9 meses, e se aumentou a formación. Eu teño que dicir que estando dentro do dispositivo en estes 20 anos, o dispositivo se atopa, creo que no seu mellor momento en canto a temporalidade, que se chegan a traballar 9 meses en canto a medio, en canto a tecnoloxías, pero hai que seguir formándose, de feito formándose en canto a usos de espumóxenos en zonas de interfaz e cousas así, pero temos, creo que o dispositivo a día de hoxe coa xente casi máis formada que antaño. Hai que seguir traballando moitas cousas. O perfil do bombeiro forestal se dignificou moito. Vai sonar feo que o diga, pero antes eu creo que o que traballaba no monte en incendios era casi unha labor máis social que outra cousa. Ti decías que se traballaba o pueblo, sí. E era así. Eu me teño atopado a xente fai 20 anos con serios problemas de alcoholismo, drogadicción, a exigencia que se exixía para poder acceder era, insisto, entón, se está mellorando moitísimo e creo que se debe mellorar, exigir probas físicas, formación, exigir cousas que profesionalicen máis este dispositivo, que para mí, insisto, cambiou moito. Non sei se había unha última. Penso que está así, pero lo iremos retomando tamén sobre isto, non, das brigadas, pero sí que quero. Ti falabas ao comezar a tua intervención da cuestión do piñeiro, non? Porque é certo que en outras provincias hai o problema do eucalipto, non? Pero certo que na provincia de Ourense non é o principal problema, non? E falase xa tamén de que o problema semellante é o do piñeiro, non sei.
comezo contigo, Sí. un pouco na túa zona, si percibides que isto tamén incluso alimentou non estes incendios. Sí, está claro que o piñeiro non é o nivel do eucalipto, pero sí que é un árbore que é incendiaria tamén e que arde moi rapidamente polas resinas, que a casca, é o que decía antes o compañeiro, boa, e nos vímolo porque estabas apagando nas veigas, ademais víase moi fácil porque estaban ardendo ao redor das casas e de repente plantaba o lume nunha veiga, a do lado non, porque claro, as veigas tiñan erva seca, non están sin traballar e tiñan erva seca, entonces unha ardía, a outra de repente non, ademais atrás sí, entonces ibas vendo que iso era produto das cascas do piñeiro. De feito, unha casa que ardeu no meu pobo que non estaba habitada, pero sí utilizada, sí que a tiñan ali para guardar cousas, como de galpón, non? Pero tiña a casa tellada, con fiestra, con porta, no medio e medio do pobo, o sea, no medio e medio, e de repente empezou a arder e foi pois a casca dun piñeiro, unha faísca que lle entrou polo tellado, porque por sorte había bombeiros naquel momento e puderon apagar e non ardeu nada máis. E o eucalipto, en Ourense é certo que non temos a plaga de eucalipto que hai noutras zonas, pero tamén é certo que según van habendo lumes, vai habendo máis eucaliptos, porque o arder o eucalipto, inda que só haxa un, logo reproduces. Entón, na zona, por exemplo, de Melón, que non había moitos eucaliptos, pero tras o lume do 2017 e agora, claro, agora volveron a arder. Pero se ibas pola autovía, o pobo que está por detrás do noso, que é do noso concello, xa, tamén tiña algún eucalipto, poucos, puntuais, e esa zona ardeu no 2017, agora mesmo ese monte era todo eucaliptal. O sea, había moitísimo eucalipto naquela zona, cando antes non había, non existía. Entón, claro, o eucalipto aquí non é un problema, non é invasivo como noutras zonas, pero a raíz de que arda, eu creo que a larga sí que vamos a ter problema de eucalipto, porque o arder, pois claro, despois reprodúcese moitísimo máis, e onde non había, logo sí que xa hai. Creo que non é así para nada, que non ten nada que ver co eucalipto do piñeiro. E máis é unha especie en claro retroceso en toda Europa por as doenzas que lle están afectando polo cambio climático. Volvo a insistir no que decía ao principio, creo que é cuestión de xestión. É máis fácil de apagar un lume nunha zona de piñeiros ben xestionada que un souto de castiñeiros ou unha carballeira abandonada, non? Entón, básase todo na xestión. Un monte ben xestionado para o lume. De feito, grandes lumes, non recordo agora nin a zona nin o ano, paráronse, bueno, teño aquí anotado, creo que foi na zona do Barco, dos anos 22 e 25, extinguíronse na Serra do Eixo, onde había unhas grandes plantacións de piñeiros. Ao final, o falaba el tamén antes, as grandes extensións en moitas ocasións son un dos grandes problemas. A parte, non debemos esquecer que o piñeiro pois, é unha especie que tamén é considerada pirófita, se ve beneficiada posteriormente despois dun lume, ten unha rexeneración de semente enorme. Sí que non ten que ver, insisto, co de eucalipto. Bueno, son especies diferentes, con comportamentos diferentes, nada ten que ver. Alá, un dos problemas que temos, ti vas a zona de Pazos de Borbén, que ardeu no 2017, e se xa foi un problema antes do 2017, ahora máis. Por qué? Porque se antes había en cada hectárea, ponlle 1000 individuos, ao pasar ese lume, rebrotaron de cepa, non se eliminaron e agora tes 6000. O sea, se antes era un problema, agora moito peor. Que pasa co piñeiro? Pois insisto, ao ter unha continuidade tan grande de unha especie monoespecífica bueno, que ademais favorece a proyección de partículas, bueno, en moitas ocasións, incluso por desgracia, hubo montes que aínda que estiveran ben xestionados, polo menos dentro na zona de Berín, parcelas que se estaban facendo a resinación, incluso que había boas distancias nas pistas, estes lumes cando soplaba, o sea, barreronos igual, hai unhas pérdidas que vai haber que cortar. O que non pode ser, por exemplo, zonas como Berín ou Laza, que volvamos a caer no mesmo error que fai 20 anos, arderon no 2005, se cortaron, que non chegou ao turno final, mal vendidos, se fixeron logo tratamentos, se volve a deixar, ahora nos atopamos que volven a arder piñeiros con 30 anos, vamos a volver a caer no mesmo erro. Entón, como todo, para min o problema é a falta de biodiversidade, porque non converte un ecosistema en un entorno resistente e resiliente. Moitas, sí que vimos en moitos exemplos de como lumes foron chegando a masas de frondosas e foron queimando os perímetros e bueno, pois axudou a frear.
ollo, que tamén hai que decir que isto é un problemón, o nivel de estrés hídrico que hubo foi tal que moitas masas de castiñeiros arderon por completo, o sea, de aproveitamento de castiñeiro, o cal a que vai a levar que moitas empresas que se dedicaban ao tema da castaña pois que están pensando en abandonar, polo tanto, se antes era complicado e ese eran como un pouco os nosos estandartes de resistencia polo que tíamos que apostar, empresas que levan 80 anos que tiñan inversións en infraestructuras de 1 millón de euros, de decir, non dá, ahora mismo non podo. Entón, sí que é un problema, ao final é como todo, non podemos poñer todos os huevos na mesma cesta porque veñen os problemas, e o estamos vendo. Ollo, con isto, para mí é moi importante. Quedan 3 meses e a Xunta de Galicia todavía non dixo nada da moratoria do eucalipto. Xa se están falando de posibilidades de, bueno, se mete o eucalipto é unha forma de revalorizar o territorio porque se xestiona ben non vai arder e tal. Cuidado, porque dentro dos plan forestal se di que se ten que reducir a superficie de eucalipto un 5%, como di a compañeira, por non gestionar pola zona de Monterrey, só por recurrencia de lumes, está avanzando de forma invasora o propio eucalipto, está avanzando sen moito control. Tamén unha cuestión que eu sí que quería poñer na mesa, quería poñer en ambas mesas, pero que, bueno, por cuestións de tempo tocou vos a vos, e é a cuestión dos espazos protegidos, non? Por qué? Porque eu entendo que é moi complexo pasar a lumes cero, non? Pero sí que penso que creo que é necesario, non, que alo menos os lugares en maior valor ecolóxico que teñan unha especie de protección especial e que non ardan recurrentemente, non? Eu sempre poñía exemplo pois do País Vasco, ainda que ali entendo que tamén hai outras condicións de clima, pero que ali teñen parques naturais, espazos protegidos cunha protección tremenda, cun un uso, un dinamismo tremendo que aquí non se dai. Aquí temos pois, exemplos, non? Pois que o Xurés arde recorrentemente, a Serra do Larouco tamén é un lugar que ten moitos incendios, ardeu agora Trevinca, que é un dos grandes lugares non con maior valor medioambiental de todo o noroeste peninsular. Seguimos, bueno, eso, con Casaio, a Serra da Enciña da Lastra, etc. Entón, que podemos facer para que alo menos estes espazos que tamén teñen un valor engadido, non? Poidan ter algún tipo de protección especial e que non, quero dicir, eu podo entender que carda un ano, pero que logo haxan medidas para que isto non volva a pasar, non? Bueno, eu creo que volvo a insistir na xestión, non? Porque aí basicamente o que se teñen que deixar facer algo, porque que parece como algo que está encerrado aí nun cascarón que non che deixan tocar para nada. Nos temos unha parte do Concello afectada por Red Natura, afectada ou condicionada, como lle queiramos chamar, na que non che deixan facer absolutamente nada, tanto sea no monte como no monte aberto ou mínimamente nos ríos, entre Red Natura e a Confederación, e non entenden que algo natural que se fixo toda a vida que daba resultado, porque ahora un lume salta un río, cando antes bueno, ahora chega o río e non para porque as copas dos árboles estánse pegando arriba. E usted libre que te pillen cortando un árbol indiscriminadamente sin que cho marque o axente de turno, que non cho marca, non cho deixa cortar, simplemente che deixa quitar os que se caen por edad ou por un temporal ou por o que sexa. Entonces, que se pode facer? Pois que deixen xestionar, porque a xestión que están impoñendo eles non sirve. Eu, na miña zona hai, bueno, temos montes comunais e a verdade é que no meu pobo sí que está activo, non hai aproveitamento nin, bueno, activo, pero que existe, non? Porque nos povos dos veciños teñen monte comunal, pero non existe como comunidade de montes. E donde sí que funcionan algo, realmente cando deciden aproveitar o monte, o que plantan son piñeiros. Entonces, tampouco hai unha educación de base, nin unha axuda de base un pouco que guíe, que reactive ou que intente reactivar eses veciños para que activen os comunais e que aproveiten o monte de outra maneira, como comentaban na mesa anterior, non? Pois con cogumelos, con outros tipos de árbores, bueno, de outra maneira, con colmeas, que tamén, incluso para os povos, pois pode xerar beneficios. Pregunta moi complexa tamén. tamén. É que sí, bueno, para min unha das cousas que foi falas de espacios protegidos
casi foi unha das cousas máis olvidadas mencionar en xeral, non? Do valor ecolóxico que estamos perdendo. Eu unha das cousas, como unha persona da costa, a xente que sodes de Ourense, vos digo de corazón que vivides nun entorno que para min era maravilloso, unha zona de Laza, Verín, cando iba a traballar, mirar pola mañán corzos, mirar pola mañán zorros e mirar coas crías, mirar unha vida que na zona da costa é un deserto verde o que temos, polo menos eu así o percibo. Non sei, a min como persoa vinculada a un territorio me estaba facendo descubrir algo que de verdade non deixaba de mencionar yo a colegas estando alá, decir, é unha maravilla vivir aquí, percibir os cambios estacionais, ver como funcionaba, que ardera todo este territorio, zonas dun especial valor ecolóxico, donde se atopan especies, ademais, estaba chegando, xusto antes de que viñeran os incendios, non se lle deu moito bombo, pero se atoparon marcas de oso en preto de Xinzo. O sea, o oso estaba empezando a ter unha regresión territorial. Estamos vendo como ahora mesmo están ardendo zonas que eran de cría do urogallo cantábrico, unha especie que está en peligro de extinción. Non estamos tendo en conta que non se están facendo plans, como ben dís, de recuperación e plans de defensa do territorio. Unha cousa que falo con xente é que a maioría de xente que estamos como capataces ou xefes de brigada, non, en incendios, estudiamos somos técnicos superior en xestión e organización dos recursos naturais e paisaxísticos, que ven a ser como estudiei enfermería ou medicina e traballo nun tanatorio, porque ao final estudio xestión e organización e traballo en incendios, e así a maioría de compañeiros non temos un dispositivo potente que se encargue de centrarse en esa xestión, en esa organización, en trato co propietario particular, en trato coas comunidades de montes. Eu en Pontevedra levo máis de 10 anos vinculado a isto e nunca o distrito nos chamou para solicitar unha reunión con nós, os axentes, ou tal, vamos a tratar de facer unha figura, ou vamos a tratar de dinamizar, ou como a administración pode apoiar, ou mira, temos feita esta planificación. Non hai ese contacto directo que eu voto moitísimo de menos, como eso, moitas cousas. O sea, que sí que hai que enfocarse moito máis en esa xestión sostible do noso entorno, que parece utópico, pero ao final estamos invertindo moitísimos cartos en ter un persoal, moitísimo persoal que está dedicado a incendios, que aquí, insisto, tamén hai que pedirlle compromiso moito aos traballadores, que pedimos moitos dereitos, pero logo tamén temos que ter moitos deberes, porque agora parece que porque decimos a figura de bombeiro forestal, se nos mandan facer labores que non son extinción, protestamos. Entón, todos temos que arrimar o codo, remangarnos e poñernos a traballar, porque o que ven é moi serio. Pois sí, totalmente de acordo. E tamén, para concluir xa, vou xixar un último minuto cada un de vos, deixarvos unha reflexión final e tamén un pouco pois que podemos mudar a nivel político, a nivel de medidas, non, para que dentro de un ano, 2, 3, 10 non teñamos que volver a sentarnos aquí a falar outra vez de que volveu a arder e que facemos agora, non? Volvo a insistir no tema das reunións que levo vivido esta temporada toda porque estou moi decepcionado nese aspecto. Non podes asistir a outra reunión, neste caso de medio ambiente, con todo o equipo rodeado da conselleira, dicindo, ardeu porque tiña que arder, non? Era inevitable, hai lúmenes que non hai maneira de apagalos, e a veces son de tal tamaño que non hai medios que cheguen. Non, debemos empezar por aí, non podemos asumir que arde e ten que arder e temos que deixar arder porque non será apagado. Empezar por aí. E despois as axudas que se están dando que non sean, sí, evidentemente hai que axudar a toda a xente afectada nesta desgracia, pero que non sean como foron xa en algún momento con un mismo goberno do PP, non con este goberno, pero con un goberno do PP tamén, que recordo que se chegaron a subvencionar peches de explotacións gandeiras. Recordo que pechabas unha explotación e botaban durante 5 anos pagándoche unha subvención. Evidentemente, cualquera persona que lle poñan eso así, pois mira, pecho, dedícome a outra cosa, sigo cobrando durante este tempo. Entonces, ese chip tamén hai que cambiarlo e transmitirlle á sociedade ese cambio.
Si, eu tamén penso que é unha cuestión política e, sobre todo, non? A nivel social sí que hai agora mesmo, claro, cando chear de cerca, sobre todo, conciencia de agora que facemos, non? Para que isto non volva a pasar. E o pobo do lado que non ardeu dice, tuvemos sorte, pero claro, a sorte que tuvemos este verao non a vamos ter para o ano que ven. Entonces, é un pouco a sensación que che queda, bueno, pois nos para o ano que ven non, por sorte, a mellor xa non nos volve a arder porque xa ardeu este e o do lado pois que se vaya preparando. E esa sensación que che queda é moi amarga porque realmente, claro, como veciño que faz? É dicir, eu creo que tampouco non depende só de nós e menos de xente maior, que non hai xente nos povos e menos para ir limpar montes, nin camiños, nin cortalumes. Entonces, eu creo que agora a quen lle toca mover ficha ben, pois dende o Concello, dende as deputacións e dende a Xunta, evidentemente. Son decisións políticas e que se deben tomar non unilateralmente, pero que sí que son cuestións que teñen que vir marcadas con axuda desde arriba, claro. Eu creo que debemos asumir entre todos como sociedade que é un problema que nos repercute a todos e todos debemos saber cal é o noso papel. Insisto, ti como individuo, pois para empezar o primeiro de todo, decir, eu son propietario de algunha terra, en que estado se atopa, como está a administración local, a administración dunha, bueno, provincial e autonómica, pois debemos coordinarnos independientemente, insisto, de partidos e escoitar aos técnicos. Eu agora mesmo lería os 7 puntos porque é unha forma de facer propostas que determinan uns expertos. A principal, xestión de ecosistemas forestais, promovendo bosques máis resilientes e sostibles, planificación territorial, o sea, o que estamos falando, planificar, saber que temos en cada zona, como poder organizalo e como chegar, comunidades rurais vivas, como, pois, comunicándonos cos propios, como decía, ou particulares ou comunidades de montes, tratando de dinamizalos, uso da ecoloxía do lume, o tema das queimas prescritas, donde se fan con un apoio técnico e contactando con axentes territoriais, comunicación, educación e sensibilidade á sociedade e ademais preparando para como comportarse. Unha das cousas que veía era que a xente cando estaba chegándose ao lume en moitas ocasións pensaban que evacuar e salir pola carretera podía ser o máis seguro. Eso era un peligro porque se convertía realmente nun dos puntos de accidentes ou atrapamentos e o medio do pueblo era o lugar máis seguro. Entón, como sociedade nos temos que preparar a que isto vai a estar aí e ir paliando, pero iso, asumindo entre todos unha responsabilidade, sentándonos a traballar de forma constructiva. Con esta reflexión concluímos, bueno, darvos as grazas porque creo que aportastes ideas, propostas moi interesantes que en todo caso poderíamos seguir falando, non? Pero que creo que sentan pois a base principal para comezar, que falar, poñer ideas en común, debatir, facer autocrítica. Eu creo que é interesante. Entón, pola miña parte, darvos as grazas por estar aquí hoxe. Grazas por invitarnos. Grazas a vos por darnos voz. Sí, sen dúbida. E bueno, tamén dar as grazas a toda a xente que estades aí. Como sabedes, esta conversa, para quen entrou tarde, queda xa subida na nosa canle de YouTube. Mañá estará subida en iVoox, en Spotify en formato podcast. Aí vades a ter máis conversas anteriores. Este ciclo de Sen Ourense non hai país. Nada máis, darvos as grazas, teden moi boa semana e moi boa noite. Chao.